bueno, aquí temos un pouco pezas antigas, reproducións, pero sí que, volvendo a eso, ás distintas comarcas, sí que se perdeu un pouco pois, esa riqueza comarcal, esa diferenciación, aínda así, por exemplo, en outras zonas da península, é dicir, en Castela ou así, sí que hai máis división, dun pueblo a outro cambia totalmente a vestimenta. Galicia está bastante unificada, é dicir, somos un pobo con bastante unión, tanto nas costumes como na roupa, aínda así hai diferenciacións, e a veces son cousas moi específicas que sí que hai que conservar. Por exemplo, dunha zona a outra, pezas que teñen a mesma utilidade cambian totalmente de apariencia. Por exemplo, en Lugo temos os mandiles de mostra, que son mandiles de picote, que van feitos en lá, tecidos, era un mellor traballo dunha tecedeira, dunha tecelana, era o traballo máis fino que podía facer, só lo facían as máis expertas, este tipo de dibuixos que se fan levantando cada vez que se pasa o fío, e estos eran uns mandiles que tiñan a función de poñerse sobre a cabeza, así, desta maneira, para ir á misa. Entonces poñíanas as mulleres con estas fitas que moitas veces levaban algunha inscripción que regalaban os mozos para entrar o domingo á misa. Desta mesma tipoloxía, despois vemos algún outros mandiles máis sinxelos, tamén de picote, pero este, por exemplo, xa do Ourense, que xa non levan a fita vermella, sino que non levan nada, son moito máis sobrios, sin cinta, ou cunha cinta moi pequena, entón tendrían a mesma función, colocar encima da cabeza. E despois, pasando xa, por exemplo, esta é unha peza da provincia de Pontevedra, pero da comarca da Ulla, que é unha mantela, que ten exactamente o mismo fin, é dicir, cubrir a cabeza para entrar na igrexa, pero xa cambia totalmente, é dicir, un veíamolo de picote, e outro xa é de seda, con agremáns, outra riqueza xa, pois moito máis, e entón colocaríase exactamente igual, sobre a cabeza, a muller, para entrar á misa, e despois deixaríase caer nos ombros o resto do día ou do domingo. Estas pezas, aínda tendo a mesma función, son totalmente diferentes, pero despois outras pezas que en esencia son as mesmas, xa non que teñan un significado tan religioso ou que sea, tamén cambian moitísimo, é dicir, un mandil en calquera parte de Galicia, pois podría ser de veludo, con agremáns como os que vemos neste mantelo, que tamén é deste traxe de boda de Santa María de Paradela na Estrada, pero, por exemplo, en Santiago temos os mandiles de brillantes, que son estos de aquí. Estos mandiles, que se os tendo, van bordados directamente sobre a tea. E entón estes cristaliños, que son de color cobre e plata, que se chama Bristol, o Bristol é o cobre, e a plata é o claro de luna. Son únicos de Santiago, e aparte de ter unha demarcación territorial clarísima, é dicir, Santiago e arredores, este en concreto foi de Arca, un pouco máis ao norte de Santiago, tamén están moi limitados no tempo, é dicir, só atopamos mandiles desde 1880 hasta o 1900, estes mandiles de brillantes, que estes cristales chamanse de Bristol porque eran traídos desde Bristol, había unhas fábricas de cerámica en Bristol e os restos desa baixela que se facía en Bristol de cristal tinguido de cobre se utilizaron despois aquí, aínda non sabemos exactamente como chegaron, pero isto foi único da comarca de Santiago, e vemos máis mandiles desta tipoloxía. E despois, pois cambia moitas veces os nomes das cousas, é dicir, un mantelo, isto sería un dengue de Santiago tamén, pero, por exemplo, este mantelo antigo, este é unha auténtica xoia de Santa María de Paradela na Estrada, con seda francesa. Isto, nesta zona, sería chamado un mantelo, pero en Lugo sería xa unha mantela, ou noutras partes un cinguideiro, unha muradana, todo vai cambiando segundo a comarca. Moitas veces tamén non é importante só recoller a roupa, sino os nomes, os usos, as diferencias, porque moitas veces cousas do máis sutís cambiaban de todo o significado. E, por exemplo, as basquiñas, estas pezas, saias baixeiras, que agora chamamos basquiña pola influencia do folclore, pero para as señoras maiores son refaixos, ou refaixos baixeiros. Entón, esta concreto da Maía, do Val da Maía, e, por exemplo, levan esos rebetes de pano vermello, de baeta vermella, que son tan típicos. Estas son unhas pezas que hoxe en día casi son imposibles de replicar por esas alorzas que teñen, van cortadas a capa,
e son moi difíciles de reproducir. Esta é antiga. Entonces, conservar ese tipo de nomes e nomenclaturas que as nosas devanceiras lles daban á roupa é tamén unha parte fundamental do traballo. Xa non só recoller a cada tipoloxía ou reproducir a peza, sino todo o que está alrededor da peza mesma, do uso, das restriccións que tiña. Estos mandiles de mostra, moitas veces, se usaban solo no vao, e despois de inverno se usaba o mantillón, unha peza de pano e veludo moito máis grande, que tamén cubría do frío de camiño á igrexa. Entonces, é todo o que está alrededor deso, ou as connotacións que podían ter. É dicir, os mantelos como este, significaban a riqueza dunha casa. Cantas máis fitas de agremán, ou que mellorar a calidade dos tecidos, significaba que era unha casa moito máis rica, e así o demostraba. A roupa tradicional foi vestida polas clases populares, pero dentro das clases populares e das clases traballadoras había dende servidores, dende xente que iba ao xornal, ata os donos da terra. Entonces, a división non está tanto, ou a división social da roupa, non é tanto pola riqueza que pudera ter cada familia, sino pola clase social, ligada, por exemplo, ao fenómeno entre a diferenciación entre o urbano e o rural. No rural había xente máis rica e menos, e todos usaban a roupa tradicional, pero en cambio nas cidades xa tiñamos a moda burguesa, porque, ao fin, a nosa tradición, o traxe tradicional galego, puramente como conocemos, ven do século XVIII e XIX, non é máis que iso. Antes, xa era roupa medieval máis, non era puramente galega, non habría unha diferenciación clara. Entonces, claro, estamos nos movendo nuns marcos de tempo moi concretos e hai que ser moi cuidadoso con ese tipo de cousas para non entrar en traxes de moda ou que sea. Ou os panos, que moitas veces viñan de calquera parte do mundo, pois cada un tiña unha connotación, é dicir, algúns se regalaban para unha boda, outros eran para unha moza casadeira, outros se tinguían para un momento que quedaba unha moza viuda ou unha muller viuda ou que fora. Entonces, todo ese tipo de cousas, todo ese tipo de connotacións, de simboloxías, moitas veces, os mandiles picheleiros teñen agochada unha simboloxía, moitas veces, por exemplo, as flores, esta parte que vai no van, para significar a fertilidade, ou moitas veces cruces, galos, flores moi ligadas á tradición cristiá. Este mandil foi a raíz dunhas fotografías, pero se conserva a día de hoxe, unhas fotografías dunha mestra socialista fusilada durante o franquismo, Maruja Vázquez Suárez, visteu esta mandileta, que era da súa familia. Entonces a mí me intrigaba, e despois a encontramos, hoxe en día está no Museo do Pobo e se pode ver, pero ten unha simboloxía moi clara. É dicir, vemos, por exemplo, aí unha custodia, é dicir, o cáliz da igrexa, con unhas espigas de trigo, ou os soles, todo ten unhas simboloxías, ou as letras. Moitas veces facíase a roupa para a mesma familia, para todas as mozas dunha mesma idade, o que cumplían 17, 20 anos, se facían os mandiles, e entonces a cada irmá se lles poñían as súas iniciais para diferencialos. Por iso moitas veces hai roupa xemelga por aí adiante, e vemos, e iso tamén é interesante. Por iso hai que saber moitas veces os antecedentes familiares, que non visteu, en que momento, para que.